Pois a ver, o Moinhos vai ser un equipo duro, xa a súa posición na tabla xa o dice, a ver que pasará. Veremos, nós enterramos ben esta semana, a ver que pasa. Ao final a veteranía vai se notar seguro, ao ser na súa casa encima máis. Nós somos un equipo moito máis novo, pero, esperemos que as ganas e a fame pois, que marquen a diferencia e podamos traer os 3 puntos para casa. O partido é un partido complicado, é un equipo que ten a bons xogadores, fixo un bo equipo, están aí de terceiros pillando o Celanova e pillándonos a nós, e nada, o único que hai que facer é ir rillar e pouco máis, e dar o máximo de todos os xogadores e do equipo, e demostrar. Nada, de momento, estoume ainda adaptando, estaba acostumbrado a un campo máis pequeniño, pero é un campo natural, carga máis, entón hai que ir adaptándose un pouco a pouco, pero cando tal a ver si vou mellorando un pouco máis e pouco máis.